San Martiño sempre nos regala unha raioliña, o branciño de San Martiño. Da túa figura, pedimosche, porén, humildemente, que volvas a nós a tua mirada dun xeito especial. Por ese foi das primeiras cidades do mundo que montou un templo na túa honra, precursor desta fermosa catedral e o primeiro da península. Foi cando aquel rei sueco, que nos fala a historia, o mandou construir para coñecerche en precisión, mediante a cal curou o seu filho, converténdose, ademais, el e todo o seu reino, a fe cristiana que con tanto valor e ímpetu dedicaches.